Pues eu averiguei dous títulos de Clara de Pou que estaban aquí na biblioteca do Colexo de Noé Sofi, que son Aventuras de Arturo Gordon Pym. Eu busquei información sobre un libro que chamase A Ilíada de Homero. Homero era un poeta que recitaba as súas obras en público. Era cego e morreu na villa de Ídolos. A Ilíada consta de narra pois 51 días na última guerra de Troia. Busquei información sobre Julio Verne, tamén coñecido como Jules Gabriel Verne. É un escritor francés pioneiro da literatura de ciencia ficción, que naceu en Nantes o 8 de febreiro de 1828 e faleceu en Amiens o 24 de marzo de 1905. Un das súas obras é O Viaxe ao Centro da Terra. É unha novela de ficción científica publicada no ano 1894, considerada unha das súas mellores novelas. Outro título é Cinco Semanas en Globo, que se trata da súa primeira novela. Nela xa aparecen moitos dos ingredientes da súa futura obra. Vale, está.